O texto que vou ler é un conto escrito para a homenaxe a Ángel Casal, que publicou a Asociación de Escritores en Lingua Galega, e que está inspirado na súa época, neses tempos revoltos que foi aquel verán de 1936. Titúlase O esplendor das roseiras. O doutor Palacios tiña sona de ser o mellor especialista na cura das chagas, primeiro brancas e logo vermellas e renegridas que me saían na pel. Decidín marchar uns días ao seu sanatorio, porque asegurara ao doutor que sería preciso observar cada pouco se a miña magoada pel respondía ao tratamento que me ia preparar. A mañá da miña viaxe a Compostela estaba eu ben tranquila e repousada, mirando a paisaxe dende o tren. Pero a altura de escravitude xa pouco faltaba para chegar a Santiago. Sacudíronme de súpeto o corpo uns arreguizos como de frío. Arreguiceime aínda que facía calor entón, moita calor. Pensei que tiña febre cando baixei do tren. O certo é que ao pisar Santiago foi como se me meteran dentro dun feitizo, fora do tempo, e me pecharan no interior dunha bola de cristal, na que estaban aquelas rúas de pedra que eu coñecía apenas do día da consulta ao médico. Da chegada ao sanatorio lembro arrecendo, no lusco-fusco, das roseiras brancas, rosas, cor lume e amarelas que inzaban o muro do hospital. Ao día seguinte comecei a miña cura. A enfermeira botábame na pel os ungüentos 2 veces ao día, despois do almorzo e do xantar. O vestido branco pegábaseme ás feridas con suavidade, sen o pruído que os meses pasados me atormentara. O doutor prescribírame saír dar un paseo tras as unturas, para que me dese o sol. E eu paseaba pola enorme finca do sanatorio, afastándome cada vez máis do edificio, enfiando polo sendeiro que deixaba atrás a parte máis xeométrica do xardín, ata adentrarse na parte selvática, a do muro de peche cuberto de roseiras. Ao longo del discorría un carreiro de croillos que seguín, envolta no arrecendo das rosas, ata parar de sotaque pola sorpresa de me atopar diante dun home moi fraco que lía un libro sentado nun banco, á sombra dunha figueira. Non sei como non reparara eu na súa presenza ata que me saudou moi educado. Tiña o pelo branco, pero semellaba ser aínda novo. E só gardei a imaxe, antes de dar rapidamente a volta por onde chegara, duns ollos moi claros. Cando me tocou facerme a seguinte cura, pregunteille para saber dela a enfermeira. Non quiso falar moito, pero souben que aquel señor estaba tolo. E entrara no sanatorio había uns días pola amizade que tiña co doutor Palacios. Pasaron os días e as chagas da miña pel ian pechando como de milagre. Percorrín o meu camiño favorito ata chegar á figueira, aínda que falase todas as linguas dos homes e dos anxos. Se non teño amor, non serei máis que bronce que resoa. Se non teño amor, nada son. Tan absorta lía que non me decatara de que o tolo ficaba parado no camiño, como eu a tarde anterior, mirándome de fite. Ollámonos uns segundos e arroibei. El saudou cun boa tarde e eu, sentindo que a recendo aquel das roseiras me afogaba, farfallei unha contestación e unha inclinación de cabeza ao seu cortés saúdo. Por fin cada quen volveu ao seu. Eu baixei a ollada cara á Biblia e el continuou camiñando devagar, afastando algún fento co casato. Foi a erguerme para volver ao edificio cando vin que debaixo do banco había un libro, que sen dúbida esquecera o tolo de ollos claros. Recollino para entregarllo despois á enfermeira. Xa ela llo devolvería ao seu propietario. A mañá seguinte era o día da miña partida, e cando me despedín da enfermeira notei que tiña os ollos vermellos de chorar. Contoume que viñeran de madrugada uns homes do manicomio de Toén a se levar con eles o tolo do pelo branco,
e que o levaron, aínda que o doutor Palacios tentara impedirllo. Ao arrincar o tren camiño de Pontevedra mireime no espello. Xa non era a mesma que saíra de casa había uns días. Abrín a miña Biblia, pero non necesitaba baixar os ollos cara a folla para que na miña cabeza resoasen as palabras. Se non teño amor, nada son. Aínda que falase todas as linguas dos homes ou dos anxos, se non teño amor. A altura da escravitude sacudiranme o corpo os arreguizos como de frío. Outra volta, como na viaxe de ida a Santiago, a pesar de que naquel mes de xullo seguía a facer moita calor, e de que eu xa me curara. Foi entón cando o tren parou con moito ruído e escoitáronse berros de homes no medio daquela boscase. O revisor, ao pouco tempo, pasou polo corredor para pedir que ninguén baixase, que un home se suicidara e a Garda Civil saía a levar asiña o seu corpo. Un infortunado esmoleiro que, para non pasar máis fame, agardara deitado na vía que o trozase aquel tren. O caso é que, cando a Garda Civil retirou ao morto arrastrándoo pola herba diante dos ollos dos pasaxeiros, pareceume ver, na cabeza que penduraba daquel corpo esnaquizado, uns ollos claros moi abertos e a face e os cabelos brancos do tolo amigo do doutor. O que esquecera aquel libro baixo da figueira, pero non tiven a certeza de que fose el. E nunca a vou ter, nin hei de pensar máis niso ou volverán as chagas e os arreguizos, como o último arreguizo que sentín, de medo a que a Garda Civil puidese descubrir o libro que o tolo do sanatorio deixara esquecido baixo a figueira e que eu gardara, portándome como unha tola no fondo da miña maleta, dedicado por Ánsel Casal a un camarada da Fronte Popular. Recei pola súa alma condenada ao inferno, e Deus se apiade tamén de min.